Un pouco de música tamén moi relacionada con este tema do que estábamos a falar. Escoiten un momentiño. Unha muller, dúas vaguas, con 4 marcas moradas, agachadas baixo a saia. Na faciana unha raiban 8 frías coiteladas dunha paixón trasnoitada. 16 humillacións. Están a escoitar Morada de Vaguas, o novo tema de María do Ceo. Bos días, María. É unha canción que pon o foco nesta lacra, na violencia contra a muller, que hoxe temos que lamentar 2 novas mortes, non? Pois sí, agora mesmo acabo de quedar, ademais unha meniña pequeniña, xa me dirás, que culpa teñen os fillos que non teñen ningunha. Aparte que eles matan, pero non se matan. Primeiro mátate ti se non estás contento, nin... Pero ese odio, esa rabia, teñen tantísimo odio, tantísima rabia contra a víctima que teñen ao lado, que ata que non terminan con ela. E despois é verdade, todos somos un pouco cómplices sordos e cegos, porque non estamos nada pendentes. Moitas veces, bueno, están discutindo aí ao lado, a porta do lado, sintes gritar, bueno, alá eles xa se arranxarán. Non se complica moito, había que complicarse moito máis, estar moi alerta de todo isto. Na letra deste tema vas enumerando distintas situacións en que se exerce esa violencia, e ademais, como moitas veces acontece na realidade, que vai en aumento, non? Sí, a ver, este poema o fixo o letrista que escribe para min, que ademais está reflexado neste disco que se chama, pois eso, Galicia Nai, e dentro deste traballo discográfico pois hai varios poemas, entre eles pois este Morada de Vaguas que lle pedín eu no seu día a este letrista Armando González López, e el fixo este poema pois fixándose un pouco pois na numeroloxía, que sempre son números. O outro día creo que íbamos no 54 asesinatos de mulleres a mans das súas parellas, non? Entón, bueno, pois el vai multiplicando unha muller, 2 vaguas con 4 marcas moradas, vai multiplicando así hasta chegar a xa pasaron máis de 1000 anos e continuamos na mesma. Claro, e ademais no videoclip que estamos a ver agora mesmo tamén se van reflectindo todos eses comportamentos abusivos que supoño que ademais de para denunciálos será unha chamada de atención ás mulleres que se poidan ver identificadas e sexan conscientes, non, de que están a ser maltratadas. Sí, efectivamente. O videoclip pois pode chegar a causarte así como, sabes, dicir, ui, que forte, pero que non é nin comparado ao forte que é a realidade. O sea, quixemos, non sei, presentar, bueno, os fixeron a xente, a produtora que é Fallado Producións, con Roberto Cid, con Alberto Tiriño e con José Juan Pérez, que fixeron este traballo magnífico, e os actores quixeron reflexar o que di a letra, e a letra é así, é explícita, é crúa. Pois cru tamén ten que ser o videoclip, para concienciar un pouco que isto está a suceder. A min pasoume hai anos, mira, unha comparación un pouco tonta, pero hai anos que eu era fumadora, deixei de fumar aos 30 anos, e conseguino con un libro que me deixou un médico, e as imaxes que eu vía ali e o que lía sobre o que producía o tabaco no corpo, eu fui unha desas persoas que logrei deixar de fumar vendo imaxes. Bueno, pois ao mellor vendo isto a xente se conciencia un pouco máis. Estamos a ver tamén imaxes del bar en que estreaches o venres o tema. Moitísimas grazas por atendernos hoxe neste día en que a túa canción ten máis que di máis ca nunca. Escoitaremos despois o enteiro ao final do programa. Grazas, María. Sempre a vos e a Radio Galega e a Televisión de Galicia, perdón. Graciñas. 8 frías coiteladas dunha paixón trasnoitada. 16 humillacións.